parte da familia Antonio Fraguas, nos moi grato compartir esta xornada de presentación de Primavera das Letras nun lugar de significado especial, pola xeografía, as terras do seu nacemento, terras de Cocobal, e pola localización este centro escolar, pola vocación de ensinante de Fraguas. Era hondo coñecido o seu compromiso coa cultura e lingua galegas, elementos principales na afirmación dunha identidade. Esta debe ser mantida no tempo a través da elaboración e aplicación constante destes elementos, cultura e lingua. Os encargados de manteren a identidade no seu conxunto son os mozos e as mozas, ou os moi novos, como é neste caso os alumnos destes centros escolares. Ambos os dous representan o futuro. Entrementres, aos maiores, familia, profesores, etc., correspóndelles un papel de transmisores e ensinantes, con fin de fomentar o aprecio e valoración do seu feito cultural, desde moi cedo, de maneira que se traduza en etapas posteriores nunha asunción da súa cultura, de forma natural, por convicción. Fraguas, pola súa personalidade, actuando como ensinante, non practicaba unha actitude positiva. No seu lugar, fomentaba, trataba de lograr o interese dos alumnos nunha materia como medio máis efectivo para acadar o objetivo de coñecemento desa materia. E finalizo estas palabras agradecendo aos organizadores a celebración desta xornada. Aos que coñecemos de preto a Antonio Fraguas, sabemos que lle resultaría moi gratificante dado o lugar e o contido. Moitas grazas a todos.